Logo do fiasco da campaña da vieira en Rianxo, as previsións para o marisqueo este Nadal van na mesma dirección. Apenas hai recurso a ningunha das pescarías, polo que as previsións son moi pesimistas. Que tal, saúdos? Ademais da escaseza de marisco, outro dos problemas aos que se enfronta o sector é a entrada de marisco de fora. De contado, imos con máis datos, antes titulares. Xa está rematada a reforma do acceso á Trabanca Sardiñeira no concello de Vilagarcía. A obra supuxo un investimento de 160.000 euros, financiada con fondos do antigo Plan Concellos da Deputación de Pontevedra. A reforma, unha bella demanda veciñal, supuxo o acondicionamento dos itinerarios peonís, mellorando a mobilidade da zona. A Ruta do Viño Rías Baixas despide o 2024 con moi boas novas e con novos recoñecementos ao seu traballo. O Instituto para a Calidade Turística Española ven de concederlle as certificacións Q de calidade e S de sustentabilidade. É a primeira Ruta do Viño de España recoñecida con estes distintivos, todo un reforzo á súa aposta polo enoturismo. O uso do galego é cada vez máis frecuente nos cemiterios. A nosa lingua pasou de ter unha presenza case nula nos Campos Santos a facerse un oco cada vez máis grande. Ribadumia é un dos concellos da nosa contorna onde o noso idioma gaña terreo. O 3% dos nichos están escritos en galego. Así se desprende dun estudo elaborado por unha veciña desta localidade coa que hoxe conversamos nas novas. A Asociación Boirense de Empresarios dará esta fin de semana o pistoletazo de saída á súa campaña de Nadal máis ambiciosa. Vai repartir máis de 3.000 euros en premios. Contará ademais coa colaboración do Concello, que organiza diversas actividades de animación para dinamizar as rúas comerciais. E Pontevedra conta as horas para mergullarse de cheo no Nadal. Mañá a cidade prenderá o alumeado cun acto na Praza do Concello ás 7 da tarde. Mentres, o Concello traballa para que todo isto estea listo, ultimando a instalación dos decorados e das atraccións para a cativada. Pois con todo isto comezamos. Están vendo as novas do día en Canal Rías Baixas. Antes de nada, 2 feridos e retencións kilométricas na P9 e o balance dun aparatoso accidente que se rexistrou a primeira hora desta mañá. Foi no quilómetro 125 entre Campaño e Curro. No sinistro estiveron implicados 2 camións, un cisterna e outro de mercadorías. No momento do choque, un dos vehículos estaba aparcado na beira vía por unha avaría. Os danos materiais foron importantes e as tarefas de limpeza da vía prolongáronse varias horas. Afortunadamente non houbo que lamentar vítimas persoais, pero si é certo que foron 2 camións e hai pois mercadorías perigosas nun deles, creo que gasóleo e gasolina, se non me equivoco, e sigue ali, non houbo danos tampouco na cisterna, co cal moito mellor, pero efectivamente agora estáse procedendo a abrir un carril para poder derivar o tráfico dirección Pontevedra-Santiago polo outro lado da calzada. Como víamos no arranque do informativo, tralo fiasco da campaña da vieira en Rianxo, as previsións para o marisqueo este Nadal van na mesma dirección. Apenas hai recurso en ningunha das pescarías, polo que as previsións son moi pesimistas. Tras meses encadeando perdas por mor da escaseza de mariscos, son moitas as confrarías que agardan a campaña de Nadal para xerar ingresos que lles permitan ir mantendo a actividade. En Rianxo xa auguran que non será así por mor da falla de recurso e a entrada de marisco foráneo. O problema é que ao non haber recurso en ningunha pesquería vai ser fatal Realmente nos enfocamos xa todo a campaña de verán, porque as de Navidades, entre que entra produto foráneo, unha cousa e outra, os precios baixan. O seu exemplo está que no libre marisqueo en outras zonas están traballando a babosa, están collendo babosa moi boa e está indo a 12, 13 euros, cando en esta época era impensable, non baixaba de 20. Eso que está entrando o produto de outro lado, baixanos o noso precio en este sentido. Con respecto ás cantidades e ao produto que vai haber, nós abrimos hoxe unha zona da autorización para os poucos que andan a mariscar para intentar que fixeran algo en estas fechas de Navidades, pero estamos vendo que toda a cría costalle moito coller o cupo, non o collen, incluso hai 10 embarcacións solo, non están collendo nin o cupo.
No voo vemos que a volandeira está escaseando tamén, a duras penas collen o cupo, pero que están no collendo. Bueno, é o que nos está dando a vida un pouquiño de cara á campaña de Navidad. Non é un escenario novo, senón que ano tras ano os mariscadores comproban como se acentúa a perda de produtividade. Reclaman, polo tanto, un plan integral de rexeneración da ría, baseado nun estudo completo que permita determinar as causas desta situación, que fai insostible a actividade marisqueira. Que estamos ano tras ano falando sempre do mismo, sempre facemos as mesmas medidas, eu desde que levo de patrón as medidas son as mesmas, non cambiaron. Estáse vendo que cada ano vai a menos, e desde que foi da pandemia para aquí que é un picado. Eu penso que hai que tomar outro tipo de medidas. Habrá que facer un estudio como Dios manda da situación da ría, de como está a ría, se está contaminada, non está contaminada, se os desoves van arriba ou non van arriba, porque estamos vendo que si desoves sí que os hai, pero acaban morrendo. Non sabemos o porqué. Pois habrá que empezar a analizar esas cousas e saber o porqué. Porque estamos ano tras ano chorando, e nós queremos vivir do noso traballo. Estamos abocando a seguir mal vivindo do noso traballo ou senón a buscar un traballo en terra. O Concello de Boiro abriu o prazo de matrícula do ciclo de accións formativas para desempregados. Ao longo do curso 24-25 desenvolverase o programa de cociña, restaurante e bar e tamén o de atención sociosanitaria tanto en institucións como a domicilio. Os interesados en participar poden anotarse a través da oficina virtual de emprego de xeito presencial no Departamento de Orientación Laboral do Concello. Terán prioridade as persoas inscritas no Servizo Público de Emprego de Galicia. Para levar a cabo estes cursos, o Concello conta cunha subvención de máis de 175.000 euros da Consellería de Emprego e Comercio da Xunta de Galicia. Acompañar un proxecto dende que nace ata que se consolide ou axudar a expandir aquel que xa está en marcha. Estes son os obxectivos do Polo de Emprendemento de Vilanova, un servizo que leva apenas 3 semanas en marcha no Pazo de Vistarreal. Dende aquela, case medio cento de emprendedores recorreron a este servizo gratuito de apoio e asesoramento. Sabel é unha das emprendedoras que recorreu o Polo de Emprendemento de Vilanova. Ela puxo en marcha o seu negocio relacionado co sector turístico hai 9 anos. Agora quere abrir unha nova vía de negocio e para iso puxos en contacto con este servizo gratuito que se presta no Pazo de Vistarreal, porque a rede de polos de emprendemento da Xunta poden recorrer emprendedores que botan a andar de cero e tamén casos como o seu. Pois eu xa me estou adicando ao sector turismo, teño unha axencia de viaxes do Camiño de Santiago e decidí inscribirme no Polo para traballar un novo modelo de negocio xurdido a raíz da miña experiencia previa, que é unha axencia pero especializada no nicho dos nómadas digitais. Esta emprendedora salienta o apoio que supón para ela nestes momentos este servizo de acompañamento. Pois axudan moito na parte de consultoría, dar ideas para saber por onde ir. No noso caso estamos en fase de comercialización para saber como chegar ao noso público obxectivo. Gracias ás reunións que tivemos con eles valoramos opcións que ata ese momento non sabíamos. Tamén axudan na parte de visibilidade. Gracias ao Polo xa participei en mesas en diferentes eventos para dar a coñecer o proxecto, tamén na parte informativa a hora de avisar de axudas públicas e outras axudas para poder sacar o proxecto adiante. Aquí calquera persoa pode acudir para solicitar apoio ou asesoramento. Pois foi a raíz de participar na aceleradora da Xunta de Galicia, a aceleradora turística Turislab, e ali faláronnos de outras iniciativas que había para axudar as persoas emprendedoras. Deste xeito, pois, anoteime nos polos, non sabía que había un especificamente en Vilanova, pero, bueno, como eu son de Pontevedra era o que tiña máis cerca da miña localidade e así empecé a traballar con eles. Porque o campo de acción deste Polo de Vilanova non se limita só a este municipio, ata aquí poden acudir emprendedores das comarcas do Salnés, o Barbanza, Caldas e Pontevedra. Sabela aproveita para animar a outras persoas da zona que queiran emprender a que contacten co Polo. Neste momento hai moitísimas iniciativas para axudar as persoas emprendedoras, é moito máis fácil intentalo do que era fai 9 anos cando empecé eu. Hai moitas opcións para, testar o negocio antes de lanzarse e ir probando e ter un acompañamento neses primeiros pasos. Entón, pois eu, se alguén ten a idea que lle ronda a cabeza, animaría totalmente a contar con a axuda dun destes instrumentos para non quedarse coa dúbida. Pareceme moi útil contar con a experiencia e ideas de outras persoas que están fora do negocio. A veces a realidade cómenos é difícil ver saída de determinados problemas ou opcións que non valoraras, contar co asesoramento de alguén externo que ademais
pois é gratuito, non? Porque está todo financiado pola Xunta de Galicia, pois a mí resultame moi útil. O de Vilanova é un dos 15 polos de emprendemento cos que conta a rede deseñada pola Xunta. No seu conxunto, dende a súa posta en funcionamento a mediados de 2022, xa prestaron asesoramento a máis de 2.800 proxectos empresariais en diferentes fases e realizaron máis de 7.500 titorías. E a Ruta do Viño Rías Baixas despide o 2024 con moi boas novas e con novos recoñecementos ao seu traballo. O Instituto para a Calidade Turística Española vende concederlle as certificacións que de calidade turística e ese de sustentabilidade. É a primeira Ruta do Viño de España recoñecida con estes distintivos, todo un reforzo á súa aposta polo enoturismo. A Ruta do Viño Rías Baixas despide o 2024 incorporando dúas novas certificacións que avalan a súa proposta. Son o Q de Calidade Turística e o S de Sustentabilidade, concedidas polo Instituto para a Calidade Turística Española. Llevamos ya muchos años intentando querer entrar en esa Q de calidad, pero no era posible, pero al final el ICTE, el Instituto de Calidad Turística, ha implantado una categoría especial de rutas turísticas en la que nuestra ruta esta vez sí que ha tenido cabida y entonces pues era el momento perfecto para acceder a esa certificación. Con estas certificacións, a asociación mellora a súa competitividade e reputación como destino de referencia. Ademais, reforza o seu posicionamento como unha das rutas enoturísticas máis destacadas de España. De feito, é a primeira recoñecida con estes distintivos. Era un reto para nosotros, sabíamos ya que al ser esta nueva categoría novedosa podíamos ser de las primeras o la primera, y la verdad es que cuando el ICTE el Instituto de Calidad Turística nos confirmó que éramos la primera ruta del vino, nuestra alegría fue doble. Entonces yo creo que es una manera de demostrar que estamos al día, que no nos relajamos, sino que intentamos cada vez, lo que decíamos, ¿no? Apostar por esa excelencia en torno a nuestras experiencias que ofrecemos. Deste xeito non só se avala a calidade das súas propostas, senón que se avanza na consolidación do enoturismo como unha actividade clave no desenvolvemento do territorio. Poner a Rías Baixas en un escenario referente del enoturismo a nivel nacional e internacional, y yo creo que a la hora de elegir los destinos, saber que la ruta es un destino con certificaciones de calidad, yo creo que es un valor añadido más a la hora de su posible elección. Gran parte dos socios da Ruta do Viño Rías Baixas xa contan con estes distintivos. Non en van, a asociación leva anos impulsando a obtención destes certificados co obxectivo de recoñecer a profesionalización do sector enoturístico na zona. Máis asuntos, xa está rematada a reforma do acceso a Trabanca Sardiñeira no concello de Vilagarcía. Esta mañá visitaron esa actuación o alcalde Alberto Varela e o deputado provincial Javier Tourís. A obra supuxo un investimento de 160.000 euros financiada con fondos do antigo Plan Concellos da Deputación de Pontevedra. A reforma supuxo o acondicionamento dos itinerarios peonís, mellorando a mobilidade da zona. Trátase dunha bella reivindicación veciñal que supón salvar o desnivel de 8 metros entre a Rúa Nosa Señora dos Anxos e a avenida Rosalía de Castro a través dun talude. Malia que a empresa adxudicataria tivese solicitado ata 3 prórrogas, os prazos de execución cumpríronse porque, segundo establecía a Deputación, os traballos deberían estar rematados antes de finais deste ano. Son un investimento de 160.000 euros que estamos resolvendo unha demanda que tiñamos cos veciños de Trabanca Sardiñeira, que era o acceso. Este desnivel, esta entrada, este túnel que separa a vía do tren e que separaba a vía do tren a esta entrada de Trabanca Sardiñeira do mar, pois parecía unha barreira visual que tratamos de resolver con esta nova intervención. Mellorar a accesibilidade, mellorar a entrada tan importante de Trabanca Sardiñeira. A Asociación Boirense de Empresarios dará esta fin de semana o pistoletazo de saída á súa campaña de Nadal máis ambiciosa. Coñecemos os detalles despois da publicidade. Aquí estamos nas novas en Canal Rías Baixas. O uso do galego é cada vez máis frecuente nos cemiterios. A nosa lingua pasou de ter unha presenza case nula nos Campos Santos polos prexuizos lingüísticos a facerse un oco cada vez máis grande. Ribadumia é un dos concellos da nosa contorna onde o noso idioma gaña terreo. O 3% dos nichos están escritos en galego. Así se desprende dun estudo elaborado por unha veciña desta localidade partindo dunha proposta do Consello da Cultura Galega.
Neste cemiterio de Santa Baia de Ribadumia, case o 4% das tumbas están escritas en galego. O dato desprendese dun estudo feito por unha veciña deste municipio, elaborado logo de asistir a unha xornada sobre a presenza do galego no ámbito funerario. Despois de percorrer todos os camposantos do concello, conclúe que polo de agora 3 de cada 100 veciños optaron polo noso idioma para as súas lápidas. Este estudo estou a facer porque asistí no mes de outubro aos encontros para a normalización lingüística que tiveron lugar no Consello de Cultura Galega en Santiago, e ali tratouse este tema baixo o lema de vivir e perdurar na nosa lingua, a presenza do galego no ámbito funerario. Entón decidín facer o estudo no Concello de Ribadumia porque eu son daqui, de feito son da parroquia de Lois. Do estudo, Ana salienta a presenza cada vez maior que ten o galego nos cemiterios do municipio, na liña do que está acontecendo no resto de Galicia. Aínda que en algúns deles a súa presenza é case nula, como no da parroquia de Lois, ela destaca que cada vez o noso idioma ten máis presenza no conxunto dos cemiterios ribadumienses. Unha visión moi positiva porque hai a maioría dos camposantos teñen unha presenza cada vez maior, é dicir, entraron nos anos 90, a primeira placa máis antiga está aquí no cemiterio de Ribadumia do ano 91. Hai algunhas máis en Barrantes en Ribadumia dos anos 90, ben completamente en galego ou parcialmente en galego, e xa a partir dos anos 2000 empeza a aumentar a cifra. E tanto nos cemiterios de Sisán, de Leiro, de Ribadumia como de Barrantes, as familias fan un uso moito máis abundante do noso idioma, bueno, pois para darlles a última despedida aos seus seres queridos. Nesta misión de normalización da lingua propia, tamén nos cemiterios destaca o papel de curas históricos destas terras, como Don Dositeo ou Don Tucho. Eles empregaron con normalidade o galego nos seus oficios, fomentando o seu uso entre a comunidade, tamén a hora de dalo derradeiro a Deus. O caso de Don Dositeo aquí na parroquia de Ribadumia e tamén foi cura na de Leiro, é destacado porque el fixo un idioma, de feito fixo unha defensa do idioma galego moi forte, xa en épocas iniciais do seu traballo pastoral e que lle trouxo problemas con estamentos máis elevados da curia. Non sei se se debe a iso que haxa unha presenza elevada de lápidas en Ribadumia e en Leiro que destaca un pouco por riba da media. Pero certo é que a día de hoxe a presenza do galego nos cemiterios ou esquelas segue a ser moi reducido, malia ser o idioma habitual no que se comunicaban a maioría dos defuntos. Detrás disto perviven aínda prexuizos históricos que arrastraron o galego en contexto coloquial fronte ao predominio do castelán para os ámbitos de prestixio. Facemos en castelán por inercia, porque foi o que vivimos, o que sempre se fixo, pero claro, porque temos unha visión histórica moi reducida, a nosa vida é moi curta, non sempre se fixo así, houve épocas anteriores, que pasa que están moi afastadas no tempo, na que o galego era a lingua de reis, era a lingua na que se facían os testamentos, nas que se facían os contratos de compra-venda. Iso mudou por circunstancias históricas e non fomos quen de recuperar esa situación ata eses niveis que se produciron hai tantos séculos. Polo que o obxectivo de iniciativas como esta é ir normalizando paseniñamente o uso do galego en todos os ámbitos, incluído o funerario. Un convite a reflexión para todos nós, porque se durante a vida falamos en galego, como non imos empregar na nosa lápida para que a nosa lingua siga viva máis alá da nosa morte. E falamos agora de cousas do Nadal. A Asociación Boirense de Empresarios dará esta fin de semana o pistoletazo de saída á súa campaña de Nadal máis ambiciosa. Repartirá máis de 3.000 euros en premios e contará ademais coa colaboración do Concello, que vai organizar diversas actividades de animación para dinamizar as rúas comerciais. Máis de 200 establecementos sumaránse á campaña de Nadal que arranca este sábado en Boiro. A AVE investirá 25.000 euros nesta iniciativa, que non suporá custo algún para os asociados. Baixo o lema "Todos os días teñen premio", repartirán 100 euros diarios. Ademais dos sorteos, haberá agasallos en forma de bolsas de algodón e bombóns, e o día 21 os nenos recibirán a visita de Papá Noel. Este ano participan 207 negocios, que tamén é un hito da asociación. E vamos a regalar entre eses negocios 5.000 bolsas de algodón orgánico, que ves aquí, fixamos un novo diseño que nos dixeron que é a costa de Boiro, vale, facendo o corazón, e témolas en rojo e en verde, e vanse a repartir entre os negocios participantes. Tamén temos a visita de Papá Noel o sábado 21 de decembro. Ven Papá Noel a Boiro, así que avisade a todos os nenos e nenas que veñan á Plaza do Concello, porque temos un fotocall. E todas as familias que traian un ticket de compra poderánse quitar unha foto con Papá Noel e levala para casa, in situ. A foto sale xa no momento e lévase como recordo. E ademais vamos a repartir pois os nosos bobóns que fixemos especialmente para as Navidades, vale? Con Somos Boiro, de chocolate. O
Os establecementos participantes disporán ademais de cartas para que os cativos poidan escribir aos Reis Magos e entrar tamén no sorteo de 3 bonos especiais. Xunto con todas as actividades organizadas pola AVE, o Concello programou tamén unha ampla oferta cultural que dará comezo xa este venres co acendido do alumeado. Haberá tamén durante todo o Nadal espectáculos de animación de rúa e diversos festivais organizados en colaboración coas asociacións do municipio. Xisbarbeira, Beloura, os de Banqueiro, Cempliés ou Pedra da Aroña. Todas estas asociacións teñen cada día, a partir do día 15, un festival e invitamos a todos os veciños a que se acerquen. Anunciaremos con detalle toda a programación para que estén atentos e non perdan detalle de toda a actividade que fan as nosas asociacións culturais e que sempre enchen de ilusión e de maxia este Nadal. A visita das Raíñas Magas o día 4 de xaneiro e a cabalgata de Lampón o 5 pecharán a programación de Nadal. Pois de Boiro a Pobra, o Concello volve poñer en marcha as mostras de cociña este Nadal. Serán os días 13 e 27 de decembro, cando dous recoñecidos cociñeiros pobrenses compartirán coa veciñanza os seus segredos na elaboración de receitas. O éxito da pasada edición animou o Concello da Pobra a poñer en marcha de novo este Nadal as mostras de cociña no mercado. Un ano máis vamos a repetir o que son as mostras de cociña, porque xa as fixemos o ano pasado e tuveron moitísimo éxito, porque a xente lle gusta, o que resulta atractivo aprender recetas, aprender como se cociña, pero que a maiores nós o facemos sempre pensando e centrándonos no produto de proximidade, no produto de calidade que se vende na Praza de Abastos. Deste ano, este Nadal, vamos a contar con dúas mostras. Unha será o venres 13 a cargo de Luis Arijón, do restaurante No Gira, e outra será o 27 de decembro a cargo de Iago Pazos de Abastos.0. Os interesados en participar poden inscribirse a partir de mañá. O número de prazas está limitado a 25 persoas en cada unha das mostras. Hai que anotarse enviando un correo electrónico a partir de mañá, día 5, a promocioneconómicapobra@gmail.com. Nese correo electrónico hai que detallar nome e apelidos e un teléfono de contacto. Só se pode apuntar cada persoa a unha das mostras e se quere apuntarse as dúas, a outra na que se anote vai ser na lista de agarda. Ademais, este ano, os asistentes poderán levar un receitario para elaborar na súa casa e sorprender aos convidados cociñando como auténticos profesionais. Pontevedra conta as horas para mergullarse de cheo no Nadal. Mañá a cidade prenderá o alumeado nun acto na Praza do Concello ás 7 da tarde. Mentres, o Concello traballa para que todo estea listo, ultimando a instalación dos decorados e das atraccións para a cativada. Destaca dous ou tres núcleos onde queremos que a xente disfrute deste Nadal en familia, un Nadal no que temos moi en consideración xenerar actividade económica tamén para o comercio local, por eso todas as actividades que necesiten TIC será co do comercio local sin custos, sin dicir cantidades, calquer TIC que pode valer. Na zona da Praza do Concello e da Alameda instalarase, ademais da árbore central, a Estación do Bosque, ademais das atraccións máis destacadas para a rapazada, como a pista de patinaxe, a tirolesa, o tobogán ou o tren. O espazo acolle as carpas para as actividades infantís dirixidas a menores de 12 anos. A decoración complétase con diferentes elementos, como un arco de entrada na Alameda, gardado por dous soldadiños de chumbo. Outro dos escenarios do Nadal pontevedrés é a Praza da Ferrería. Ata o 5 de xaneiro instalarase ali o mercado de artesanía e agasallos, que se completará coa decoración no centro da praza a modo de poboado de Nadal. En total hai máis de 220 motivos luminosos en 23 rúas e 160 arcos noutras 27. Iluminaranse os 16 camelios dos xardíns de Casto San Pedro e colocaránse 8 rótulos luminosos nas entradas á capital. A programación especial inclúe máis dun cento de actividades. Vaya festa montaron hoxe no Colexio de Carril para recibir o Nadal. A rapazada do centro participou nunha completa xornada coa que deron por inauguradas estas festas. Houbo acendido de luces, inauguración do seu decorado, música e baile. O alcalde de Vilagarcía, Alberto Varela, así como varios concelleiros do goberno local, acompañaron ao alumnado no pistoletazo de saída do Nadal. O alcalde, de feito, foi o encargado de facer a conta atrás para arrancar as festas. Foi nun acto onde por videoconferencia non interviu
precisamente Papá Noel dende Laponia, senón outra das iconas do Nadal mundial, o alcalde de Vigo, Abel Caballero. Logo, a festa continuou con música, panxoliñas, baile e moita diversión. Un bo xeito, sen dúbida, de dar por inaugurado este Nadal de 2024 que temos por diante. Xa están abertas as inscricións para a Andaina Solidaria, o Peque Trail e o Trail de Lousame que se celebrarán ao longo deste mes de decembro. A Andaina, prevista para o sábado 14, estrea percorrido con saída dende o Monte Iroite ata a Capela da Nosa Señora da Gorgosa en Camboño. O prezo de inscripción é de 6 euros para os maiores de 10 anos e todos os fondos recadados irán destinados aos damnificados pola Dina de Valencia. No que respecta ao Peque Trail, desenvolverase o sábado 21 na contorna do Polideportivo Municipal con distintas distancias en función da categoría. O trail está previsto para o domingo 29, onde se disputarán dúas distancias de 14 e 25 km, destacando a dificultade da proba longa que inclúe a subida ao Pico Muralla. As inscripcións en calquera destes eventos deportivos pode realizarse a través da web msports.es. E agora a cultura. Javier Macipe, os irmáns Sánchez Cabezudo e Rodrigo Sorogoyen pasarán este mes de decembro por Pontevedra. Farano no marco das actividades previas á celebración dos Premios Feroz no mes de xaneiro. O primeiro será Javier Macipe, que visitará a cidade para a proxección da película La Estrella Azul, que conta con 4 nomeamentos aos Feroz. Será o día 16. Macipe estará acompañado polo seu director de fotografía, Álvaro Medina, que impartirá unha clase maxistral na Facultade de Belas Artes. O día 19 proxectaránse os 2 primeiros capítulos da serie Nos vemos en outra vida, seguida dun coloquio cos seus creadores, Jorge e Alberto Sánchez Cabezudo. O proxecto, que conta con 4 nomeamentos nesta edición dos Feroz, está baseada no libro Nos vemos en esta vida ou en la otra, do xornalista pontevedrés Manuel Javois. Tamén a 4 premios Feroz opta a serie que se proxectará o día 21. Trátase de Los años nuevos, de Rodrigo Sorogoyen. O director asistirá á sesión na que se poderá ver os 5 primeiros capítulos. A programación complétase coa proxección de Las cosas del querer, Las bicicletas son para el verano e El desencanto, de Jaime Chávarri, Feroz de honra. Será os días 26, 27 e 28. As invitacións gratuitas repartiránse na semana previa á proxección na caseta de turismo da Praza de España. É unha proxección de Pontevedra, de toda Pontevedra e de Galiza, porque ademais todos os que están vindo a presentar películas ou a dar clases magistrais están encantados coa afluencia de público, coa acollida que tiveron en Pontevedra, que está tendo unha trascendencia moi grande, non? E para Pontevedra, desde logo, tamén é unha proxección, nos pon aí de actualidade, en fin, desde o punto de vista cultural, cinematográfico, etc. ¿no? E todos os que veñan, ademais, quedan, dirían os portugueses, fican espantados, pero quedan encantados de, en fin, da acollida da cidade, da propia cidade e da, en fin, da asistencia de público a todos os eventos, ¿no? A mostra do certame de artes plásticas Isaac Díaz Pardo recala en Ribeira. A fotografía, escultura, pintura e videocreación compoñen esta exposición que xa se pode visitar no Centro Cultural Lustres Rivas. As obras seleccionadas na 18ª edición do certame de artes plásticas Isaac Díaz Pardo, que convoca a Deputación da Coruña, poderán visitarse no Centro Cultural Lustres Rivas de Ribeira ata o próximo 18 de decembro. Hoxe abríase ao público esta mostra composta por 17 pezas de videocreación, fotografía, escultura, gravado e outras formas de expresión artística. Nesta edición, o xurado escolleu 17 pezas de videocreación, instalacións audiovisuais, fotografía, escultura, gravado e outras formas de expresión artística. Entre elas está Erremelón, do fonsagradino Berio Molina Quiroga, escollida como obra gañadora, e ademais por unanimidade, que é esta que temos aquí do audiovisual. Unha peza de vídeo que reflexiona tamén sobre a linguaxe e as formas de comunicación que se sitúan fora do ámbito normativo.
Dende o Concello animaron a cidadanía a afondar nas obras que compoñen a mostra, aproveitando a oportunidade brindada pola Deputación ou incluir o Concello de Ribeira no seu itinerario. Agradecer a implicación da Deputación da Coruña co mundo da cultura, coa arte e tamén que teña pensado no Concello de Ribeira para poder traer as súas exposicións e as súas programacións artísticas e culturais tamén para deslocalizar a arte e a cultura das grandes cidades e tamén que as vilas medias e pequenas pois teñamos acceso á cultura. A entrada á sala é de balde, permanecerá aberta de luns a venres en horario de mañá e tarde e os sábados pola mañá. E xa se pode visitar no Liceo Casino de Pontevedra a mostra Versus da artista pontevedresa Galia Blanco. A exposición foi inaugurada nun acto presentado por Maica Larriba, licenciada en Historia da Arte. Nos presenta aquí una exposición dual en el que una de sus contenidos son contenidos muy figurativos, en los que utiliza un lenguaje pop, ¿verdad? Que lo utilizó desde el principio, pero que lo utiliza como un lenguaje. Ella utiliza ese lenguaje plástico, lo hace suyo y crea un estilo que yo creo que es perfectamente identificable. Es decir, la obra de Galia se reconoce inmediatamente. Es que aparte de dar gracias, que se dice parte figurativa, parte abstracta. La parte abstracta, como dijo Maica, es quitar los rostros de la figurativa y nos quedan aquello que son como los fondos de estos cuadros, ¿vale? Muchos girados en horizontal, aquí la mayoría están en vertical, como por ejemplo en Cleopatra o en Helena Bonham Carter, pues son cuadros de aquel estilo, girados y con una cara encima. Pois así con imaxes da exposición de Galia Blanco, poñemos hoxe o punto final ás novas do día.